que a planta de gas de Reganosa que temos aquí ás nosas costas é unha instalación ilegal, produto de un proceso de corrupción onde está implicada a Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia que pretende seguir en este proceso. Hai que dicir que esta instalación é unha instalación que foi determinada polo Tribunal Supremo en 5 ocasións como unha instalación ilegal. Neste intre, Reganosa está a tramitar as terceiras autorizacións administrativas, unha vez que as primeiras, as do ano 2004, e as segundas, as do ano 2016, foron sucesivamente anuladas por numerosas ilegalidades e pola loita deste comité. Con este currículo, Reganosa é o modelo que o goberno Feijóo ten para liderar a recuperación post-Covid. Pero aínda por riba, Reganosa dedícase a un negocio que está a esnaquizar o planeta, o negocio do combustibles fósiles. O gas non pode ser incluído na loita contra o cambio climático, nin é aceptable que reciba fondos de recuperación. É absolutamente censurable que os cartos que deben de servir para recuperar a crise, pero tamén para comenzarmos a facer unha mudanza sistémica que evite as peores consecuencias do cambio climático e a pérdida da biodiversidade, sirvan para consolidar a industria dos combustibles fósiles e afianzar ou mesmo ampliar a infraestructura gasística. Isto non ten nada que ver coa transición ecolóxica que os fondos Next Generation UE tamén teñen que garantir. Se Feijóo precisa proxectos para investir os fondos na ría de Ferrol ten o saneamento integral, un saneamento que devolva a riqueza marisqueira a este ecosistema e devolva o medio de vida a máis de 400 familias que antes subsistían dela e agora están reducidas a unhas poucas dúcias. O negocio dos combustibles fósiles é incompatible cun futuro sostíbel. Transparencia, participación e reparto xusto. Nin a banca, nin Sogama, nin Reganosa son modelos para a recuperación.